A día de hoxe temos 93 eh, persoas hospitalizadas por COVID ou 1,06% menos que fai 24 horas o número de persoas en UCI son 17 persoas un 5,5% menos que fai 24 horas e o número de persoas atendidas nos domicilios atende a, a... aspira, perdón, a 1.061 un 2,4% menos que fai 24 horas o número de falecidos ascende a 607 falecidos, un falecido máis que no día de onte. Son, sin dúbida, os datos eh, que temos neste momento, e donde, evidentemente, esos 607 falecidos eh, é o dato clave e fundamental que nos ten que preocupar a todos, con independencia de que o resto de personas menos, pero algún así, todas importantes, están todavía hospitalizadas e eh, algunhas algúnas da ZSETE en UCI. Son datos eh, que demostran que Galicia se atopa eh, desde o punto de vista da situación nacional de España e desde o punto de vista da situación de países da Unión Europea nunha eh, situación sólida para abordar a reactivación social, eh, laboral e económica que pretendemos. Os estudios epidemiolóxicos demostran que o virus Como saben, apenas circulou pola comunidade autónoma. Tanto o estudio epidemiológico feito polo Servicio Galego de Saúde para o Goberno Central como o propio estudio epidemiológico para a Xunta de Galicia acreditan que o 98% dos galegos non tivo contacto co virus e, en consecuencia, estamos ante unha situación moi limpa desde o punto de vista do circulación interna deste de virus con independencia de que eso ten aspectos positivos, pero tamén aspectos preocupantes. A evolución da pandemia nos pois nunha clara fase de control, para que se fa unha idea, a ocupación das UCIs e dos hospitais por pacientes COVID baixou máis dun 90% dende o pico da pandemia. Chegamos a ter 178 UCIs ocupadas, hoxe temos da Zasete. Chegamos a ter 946 persoas hospitalizadas, hoxe temos 93. A media dos novos positivos por PCR na última semana é de novo nove casos diarios, baixando dos 460 casos diarios que tivemos durante o pico da pandemia. O número de concellos con 0 casos de transmisión comunitaria nos últimos tres días hai 306 concellos con 0 casos de virus de transmisión comunitaria, 289 con 7 días sin casos, 252 con 14 días sin casos e 194 con 28 días sin ningún caso de contagio. Vimos agora de celebrar un consello eh, extraordinario no que abordamos as eleccións autonómicas que estaban pendentes dende o 5 de abril, data inicialmente prevista e que tivo que suspenderse como consecuencia da pandemia referida. De acordo co vixente estado de alarma aprobado polo Congreso dos Diputados, que habilita expresamente a convocatoria das eleccións autonómicas e que tivo o voto favorable no Congreso dos Diputados do Partido Socialista Obrero Español de Podemos e de Ciudadanos e as abstencións do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego, de acordo co decreto de suspensión que comprometía a convocatoria de novas eleccións no prazo máis breve posible, de acordo coa previsión do Goberno Central de que nun mes se podría ter superadas todas as fases de desescalada no conxunto da nación española, de acordo cos informes dos diferentes expertos consultados que coinciden en que hai menores incertezas e posibles riscos, celebrándose no inicio do verán, que despois de pasar todo o verán e as portas do outono, e unha vez escoitada a opinión dos partidos políticos, o Consello da Xunta acaba de dar o visto e prace o decreto para a celebración das eleccións autonómicas o próximo 12 de xullo. Como saben, o 25 de setembro cúmprense 4 anos da celebración das últimas eleccións autonómicas. E isto obriga a fixar unha data antes de que remate os 4 anos data tope de mandato parlamentario e de mandato das urnas. A data inicial prevista, o recordarán, era o 5 de abril, pero por cautelas sanitarias, por razóns de saúde pública, suspendimos as referidas eleccións xa convocadas. E teño que agradecer que finalmente todos os partidos políticos estivesen de acordo coa suspensión electoral de aquelas eleccións convocadas e non celebradas o pasado 5 de abril. Unha vez superado o pico desta pandemia e acreditado que a circulación do virus de momento é baixa, segundo os estudos do goberno da Xunta de Galicia, moi especialmente dos responsables epidemiolóxicos e de saúde pública da Administración Sanitaria, e coa necesidade de convocar as eleccións antes de que remate formalmente a legislatura, que se esgota, como digo, despois do verán, fixen unha consulta a diferentes expertos sanitarios e tamén eh, o letrado xefe da asesoría xurídica e o seu equipo para que nos indicasen cal era a súa recomendación sanitarias e as súas recomendacións legais para atopar o domingo con menos incertidumes cos datos que temos agora para poder celebrar as eleccións autonómicas. Estes informes foron trasladados aos partidos para que puderan coñecelos e dar a súa opinión dun xeito máis formado, posto que eu me comprometín a escoitar esa opinión no menor prazo posible, despois de escoitar esa opinión, convocar as eleccións. Como así reza e obriga o propio decreto de suspensión das eleccións do pasado 5 de abril. A asesoría xurídica avala e recomenda que as eleccións se fagan canto antes. Os expertos sanitarios están de acordo en que é menos inseguro celebrar as eleccións o inicio do verán que despois de recibir a visita de miles de turistas de outras comunidades autónomas, básicamente o turismo nacional, durante os meses de xullo, agosto e setembro. O ano pasado recibimos durante esos meses 1.700.000 turistas. Considerando que casi 80% do turismo que recibe Galicia é un turismo nacional, considerando que boa parte dos turistas que visitan Galicia veñen das comunidades autónomas de Castela, León e Madrid, e considerando que este ano, a ben seguro, non se producirá este esta, eh, 1.700.000 turistas que tuvemos o pasado verán, pero o certo é verdade é que o maior risco que temos neste momento para que circule eh, máis virus en Galicia é xustamente o recibimento de miles de turistas que espero podamos ter este verán en condicións de seguridade. En o ámbito dos partidos, Partido Popular de Galicia, en Marea e Ciudadanos, estiveron de acordo coa opinión dos expertos e consideran que celebrar as eleccións si sanitariamente están garantidas é un bon momento no mes de xullo. Pola contra, os partidos do Partido Socialista Obrero Español, PSDG, máis Podemos e eh, o BNG amosaron o seu rexeitamento a esta data. Os expertos consultados foron no ámbito sanitario responsables da área de saúde pública da Xunta de Galicia. O presidente da Sociedade Galega de Medicina Intensiva, o presidente da Sociedade de Urxencias e Emerxencias de Galicia e o xefe de Enfermedades Infecciosas do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. En o ámbito legal, eh o o informe está asinado por o letrado xefe da Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia. Pois ben, todos os expertos, os sanitarios, eh os legais coinciden en que o máis prudente é celebrar as eleccións canto antes posto que deixar pasar o tempo aumenta as incertezas e a inseguridade sanitaria e tamén a inseguridade xurídica. A partir de todas estas opinións, correspóndome tomar unha decisión como presidente de Galicia que é a que lles acabo de trasladar. Teño que elegir entre o que me recomendan por escrito os expertos sanitarios e legais, ou o rexentamento destas opinións por parte de algúns partidos da oposición. En unha situación como a que estamos a vivir, entendo que o máis prudente é seguir as recomendacións dos expertos sanitarios e dos expertos legais eh, que por escrito notificaron e trasladaron o presidente da comunidade autónoma. Por iso, a data é o 12 de xullo, a primeira data que permite o prazo obrigado de 54 días de antelación coa que se teñen que convocar as eleccións ao Parlamento de Galicia. A celebración de eleccións neste contexto, e es podo asegurar que me resulta tan inoportuna como a quen máis. Pero a legislatura remata, e a miña obriga é que Galicia teña un presidente lexítimo, lexítimo para que sexa elexido durante o período do mandato que vence inevitablemente a partir do 26 de abril. Eh, a miña obriga é eh, que Galicia teña un parlamento, un parlamento en plenas funcións, un parlamento plenamente operativo e un parlamento decidido de forma incontestable, un parlamento en definitiva que sexa a decisión de cada un dos galegos e galegas con dereito a voto. Pensamos que este Parlamento ten unha, un plantexamento por diante titánico, que é buscar o goberno axeitado para que este goberno, a súa vez, atope as propostas máis eficaces para que Galicia sufra con menor intensidade a pandemia económica e social que todo parece indicar vamos a vivir a finais de este ano xa moitas familias neste momento e tamén no próximo ano. O virus, lamentablemente, aínda sigue existindo, existirá agora, existirá en xuño, en xullo, en agosto, en setembro, en outubro, en decembro, seguirá existindo durante meses do ano 21 e non sabemos se seguirá existindo durante máis de un ano. En definitiva, probablemente este virus seguirá existindo ata que descubramos a comunidade científica internacional unha vacina eficaz. E as eleccións terán lugar nunha data que entendemos ten máis certezas que outras hipótesis de acordo coa recomendación dos expertos sanitarios e xurídicos. E esa data, como acabo de referir, será o domingo 12 de xullo. Esta data coincide moi probablemente eh, por quinta vez coa data das eleccións autonómicas vascas, que tamén foi fundamentada nos mesmos motivos, pero que si sí tivo apoio, por exemplo, do Partido Socialista Obrero Español en Euskadi, cousa que lamentablemente en Galicia non obtivemos. Esta data, ademais, permitirá ao goberno que saia das urnas ter un orzamentos, unos orzamentos que teñen que estar aprobados neste ano 2020 e que teñen que estar presentados no mes de octubro de acordo coa legislación económica financeira da comunidade autónoma. E, por suposto, estas eleccións se celebrarán con todas as garantías de seguridade sanitaria, tanto para que poidan votar todas as persoas que queiran votar, con independencia do seu lugar de domicilio ou idade, como tamén para as persoas que teñen que estar na mesa electoral durante a xornada de votación. Dende xa, poñémonos tamén a completar os protocolos de seguridade para que se poda participar nestas eleccións con todas as garantías. Esperamos contar coa colaboración do Goberno de España, así, eu acabo de solicitar formalmente ao presidente do Goberno de España, posto que no último decreto de alarma no que avala estas eleccións se obriga o Goberno Central a coadjuvar o seu mellor desenvolvemento e realización. En o que se refire a labor da Xunta de Galicia, teña por seguro que a prioridade do Goberno e a miña prioridade é e seguirá sendo a loita contra as consecuencias desta pandemia. A prioridade da actual Xunta de Galicia, e estou convencido, será tamén a prioridade da Xunta de Galicia que saia da decisión do Parlamento previa ás votacións ao Parlamento Autonómico a celebrar o 12 de xullo deste ano 2020. Moitas grazas, quedo a súa disposición. los medios de comunicación si hubiera alguna pregunta que formular. Muchísimas gracias. Buenas tardes. Eh, la región se refiere a una campaña que, en la que dice que es lógico pensar que se establecerán especiales medidas de prevención tanto en duración como en seguridad. ¿Podría detallarse alguna ya en estudio y si, por ejemplo, podrán excluirse de las mesas electorales a las personas de riesgo? En <coughs> primer lugar, la campaña por imperativo legal dura 15 días. Esa eh. o que nos obriga a lei orgánica de eleccións e a propia normativa electoral da comunidade autónoma, é certo que cada partido posteriormente poderá eh, concretar eh, en que consisten esos 15 días, poderá disminuílos ou disminuir a súa intensidade. En segundo lugar, de acordo coa legislación, convocamos estas eleccións, como sempre se convocaron na comunidade autónoma, con 54 días de antelación. E por iso as temos que convocar hoxe, Ainda que, por suposto, se si podermos elexir, as convocaríamos moito máis cerca de ese día para ter máis seguridade todavía da que temos hoxe. Neste momento, hai unha legislación que hai que cumplir, unha lei orgánica. Eh, hai determinadas cuestións que poden decidir a Xunta Electoral Central de Galicia. Eh, a Consella da Vicepresidencia estará estudando neste momento que eh, criterios desde o punto de vista sanitario son recomendables, e esta mesma tarde que temos unha reunión co Comité Clínico do Servicio de Valor de Saúde está na orden do día analizar polos clínicos, polos preventivistas, polos responsables especialistas en infecciosos e en urxencias e emergencias que cuestións sanitarias nos aconsella. Eh, posteriormente iremos comunicando isto á xunta electoral, eh, entendo que a xunta electoral o irá comunicando ao resto dos partidos políticos. Se si é posible excluir persoas vulnerables das mesas, por nosa parte, eh, sería positivo, pero non sei se si iso é posible coa legislación eh, na man neste momento. Entendo e desexo que nesta convocatoria que iniciamos en Galicia e probablemente en Euskadi e que vamos a innovar as eleccións que se producen ou que se van a producir en España e que probablemente estean sometidas ás mesmas reglas e mesmas limitacións ás eleccións municipais ou ás eleccións autonómicas de outras comunidades ou selección xerais incluso, esperemos ter a colaboración de todos e a interpretación máis favorable para garantir a saúde pública e o cuidado da saúde das persoas. Eso é o espírito que vai animar calquer proposta ou calquer protocolo que propoña a Xunta de Galicia. Eh, Antena 3 se impulsará algún sistema de voto telemático? Se ampliará o tempo e se fijarán tramos horarios por sectores de población? Non o sabemos, porque non sabemos se si tenemos competencias para ello. A mí, desde luego, me gustaría, si es posible, que hubiese la interpretación más amplia para poder favorecer el voto por correo, para poder favorecer el voto mediante fedatario público y también para poder favorecer que la gente que tendrá como mínimo una distancia eh, física de dos metros entre las personas que hagan cola en su caso para votar, tengan la mayor facilidad desde el punto de vista del horario para poder acudir a los colegios electorales. Eh, se entiende que el colegio electoral ha de estar cerrado a las 20 horas, pero entendemos, en este caso todavía más, que aquellas personas que se encuentren en el colegio electoral o en las inmediaciones del colegio electoral, en el caso de que este eh, no tenga espacio suficiente para permitir los dos metros de distancia, pues que todas estas personas pudieran votar. Insisto, eh, estamos en este momento eh, finalizando eh, el informe de recomendaciones y una vez que lo tengamos lo contrastaremos con la asesoría jurídica y también con la Junta Electoral, para que nos indique qué podemos hacer para facilitar el voto sin miedo, el voto en libertad y el voto responsable y el derecho a sufragio eh, que tenemos todos los gallegos y que queremos ejercerlo, dado que eh, queremos elegir un Parlamento y un Gobierno. Es nuestra eh, responsabilidad hacerlo y si no lo hacemos... Pues entraríamos ya en un lugar desconocido. No sabríamos qué podríamos hacer si, llegado el mes de septiembre, no podemos celebrar elecciones. El presidente de la Junta ha finalizado su mandato y, por consiguiente, nunca ha estado la circunstancia, al menos que yo recuerde en la democracia española, que haya un presidente de una comunidad autónoma o un presidente del gobierno central que siga siendo presidente después de haber finalizado su mandato. Por eso me veo obligado a convocar las elecciones en el tiempo y en el momento y en el domingo, que los sanitarios me indican puede haber más incertidumbres, perdón, más certezas dentro de la incertidumbre en la que nos movemos. Sí, Radio Televisión de Galicia también estaba interesada en saber si la campaña electoral puede durar menos dos los 15 días habituais. E pregunta también qué restricciones puede haber para los mítines. No, la campaña electoral legalmente tiene que durar los 15 días que establece la ley. É un imperativo legal que a lei di de forma clara. Insisto, cada partido despois pode facer o que considero oportuno. Tamén o partido pode facer unha longa precampaña electoral que pode empezar xa, na miña opinión, xa empezou fai uns días por parte de algúns partidos, pero certo verdade é que nos vamos a priorizar, o acabo de decir, a xestión da pandemia e vamos a priorizar a decisión de seguir gobernando en Galicia ata o último instante. Uh, había outra cousa máis, un matiz. Para ben, a restricción que, as que marque a fase de escalada. Eh, creo que neste momento son 25 ou 30 persoas, vai subindo, creo que no último son 800 persoas as que poden reunirse en lugares eh, no exterior, en fin, eh, vamos a ver que escalada vai concretando, que a decisión do goberno central, eh, no caso, como espero, Eh, se celebre a campaña electoral sin, eh, sin eh, limitacións espero se si en España todo está indo ben pois eh, veremos eh, se si hai limitacións no seu caso e eh, cales serían esas limitacións creo que se deben de cumplir taxativamente todas as limitacións de eh, número máximo de mítines tanto en lugares o exterior como en lugares interior pero... Esto estou convencido que todos os partidos políticos vamos a cumplir, por suposto, a normativa que rixa no momento da precampaña que é actual e no momento do inicio de campaña electoral. Sobre a duración da campaña, Europa Press pregunta se si buscará un acuerdo político para hacerla máis corta ou dará a directriz de que a del PP sea máis corta e en que medida. E, por outra parte, se si cree que na actual coyuntura debe haber debates televisados para reforzar a opción de dar a conocer as propuestas de cada uno dos partidos nos, como eh, presidente do partido, no meu caso, vou a suxerir ao noso partido que disminúa a actividade que ven eh, sendo acostumbrada nas campañas do Partido Popular de Galicia e eh, o número de persoas que asisten aos nosos actos políticos. Creo que eso é o prudente neste momento. Eh, sobre a duración da campaña, insisto, preceptivo e legal son 15 días. Eh, en terceiro lugar, oi hoxe escoitei a determinados grupos políticos que consideran que eu quero reducir a campaña electoral. Nin quero nin non quero. Eso é a responsabilidade de cada partido porque teñen 15 días de campaña electoral. E, por lo tanto, seremos os partidos os que decidan se si a reducen ou non a reducen, non eh o presidente dun dos partidos. Lamento eh este se si é un malentendido intencionado ou non, o descoñezo pero denlogo non son quen para decir cante o ten que durar unha campaña electoral porque a lei é clara, a campaña electoral dura 15 días. Cada partido poderá decir se a disminúe tanto en prazos, en duración como en intensidade. E aí veremos cal é a proposta de cada partido. Sobre os debates televisados é costume facer debate televisado na nos medios públicos de televisión en Galicia e eu entendo que esa costume de manterse televisión española, quién asesora al presidente de la Xunta para la toma de decisiones, como la fecha electoral o los pasos en la desescalada. Pues me sorprende que no se sepa porque está publicado. Está publicado los jefes de servicio que nos asesoran en cada uno de los hospitales. Los jefes de atención primaria que nos asesoran, la enfermería en atención primaria que nos asesora, y es un grupo de más de 20 personas. Son jefes de servicio de UCI, el presidente de la Sociedad Gallega de Ucistas, el presidente de la Sociedad Gallega de Urgencias y Emergencias, el jefe de infecciosos del Hospital eh, de Coruña, el Hospital Universitario de Coruña, también eh, el jefe digestivo del Hospital Dos de Alnés. Eh, la jefe de sección de UCI, la jefe de sección de UCI del hospital de Pontevedra Salnés y así sucesivamente, eh, jefes de oncología del hospital de Lugo, el neumólogo jefe del hospital de Vigo, jefe de medicina interna del hospital de Vigo, en fin, eh, puedo puedo darles el detalle de todos y cada uno, pero es es público y notorio. Eh, nos reunimos desde hace ocho semanas, creo recordar. Las reuniones tienen lugar los lunes y los martes y doy cuenta al finalizar la reunión del Comité Clínico de cuáles son las conclusiones y cuáles son los protocolos que se aprueban en el Comité Clínico. Por tanto, eh, está a disposición de los medios de comunicación cuáles son las personas que conforman el Comité Clínico y cuál es su currículum sanitario y asistencial. Alerta Digital pregunta si mantendrá las listas electorales intactas. Eso lle corresponde ao Comité Electoral de Galicia, pero eu entendo que, basicamente, o que era bo para o 5 de abril debe de seguir sendo bo para o 12 de xullo. Estas eleccións non foron unhas eleccións que se me ocurre convocar. Estas eleccións estaban convocadas. E estas eleccións eh, non tiña grandes posibilidades de convocar cando me petase, senón estas eleccións as tiña que convocar no prazo máis breve posible. E unha vez escoitado os informes dos expertos por escrito, me dicen que a partir da terceira semana de xullo hai máis risco cada semana que pase e cada mes que pase e que probablemente, con todas as incertidumes, en outono poda haber brotes ou rebrotes desta pandemia. Neste contexto, intentei ser fiel a ao espírito e a letra do decreto de suspensión das eleccións do 5 de abril, intentar ser fiel á miña conciencia, unha vez advertido polos responsables sanitarios cale eh, o período de menor incertidume e, por suposto, cumplir a lei. Probablemente o período de menor incertidume sería este domingo próximo. Pero este domingo non se poden celebrar as eleccións porque é con 54 días de anticipación. Por lo tanto, nese contexto, eh, intentei cumplir a lei e ser honesto. E ser honesto cos informes sanitarios que ten a Xunta de Galicia e tamén o resto de partidos políticos porque foron comunicados a cada un deles. Nos diario, como justifica que as persoas as que se lle obrigou a estar confinadas nas súas casas por seguridade agora selle se lle obriga a formar parte de mesas electorais donde terán que compartir tempo e espacio? Eh, que pasaría se alguén se negase a formar parte da mesa por medo ao contagio? Sancionaríaselle? Si, isto non son competente para tomar esas decisións, A mí non me corresponde en ningún caso sancionar a ninguén e iso é a xunta electoral. E eu acabo de solicitar unha interpretación eh, flexible das obrigas que teñen as persoas que resulten electas para formar parte das mesas electorais. E entendo que do mesmo xeito que con carácter xeral unha persona que está de baixa pode alegar un problema de enfermedade para formar parte desa mesa electoral, entendo que unha persona que está confinada na súa casa, pode alegar ese efeito incontestable e eh, entendo que a Xunta Eleitoral ten que aceptar eh, esa, esa alegación que presente eh, esa persona. Eh, simplemente principios básicos de dereito que entendo están vixentes en calquer momento. Faro de Vigo incluirá o novo decreto de convocatoria de elecciones unha fecha alternativa por se si hubiese que suspenderlas outra vez? E decreto de convocatoria, eh, creo recordar que establece, establece un parágrafo non no texto eh, dispositivo, pero si na exposición de motivos onde se indica que unha das circunstancias que nos levan a elegir eh, a a segunda semana que é a, a primeira desde o punto de vista legal posible de xullo 12 para celebrar as eleccións é que no caso de que volvéramos a ter que suspendelas no mesmo xeito que suspendimos aos 5 de abril, aínda quedaría a posibilidade de intentar unha tercera eh, data durante, dentro do período máximo que marca a lei dentro do período dos 4 anos de legislatura. Eso non está, en ningún caso, no, na parte dispositiva do decreto, pero si sí está na parte expositiva, <coughs> perdón, como unha das cuestións eh, nas que se basea razonamentos xurídicos nese, nesa exposición de motivos. Que unha exposición de motivos longa, na miña opinión, sistematizada desde o punto de vista xurídico, é eh, descriptiva da situación tan eh, atípica que estamos a vivir dende de principios de marzo. La voz de Galicia, tendo en conta que o proceso electoral comeza de cero e hai que presentar de novo coalicios e listas, ten vontade de reabrir negociacións con Ciudadanos Galicia? Parece lleven que en pregunte agora aos seus inscritos se presentan candidatura. Sobre o que fan outros partidos políticos a mí non me corresponde en ningún caso ter opinión e moito menos dende este atril. Eh, quero decir que eu lle agradezo os dous partidos que acaba de referir, pois a súa honestidade na forma de entender que se si os expertos así o indican e se si hai eh, seguridade sanitaria, as eleccións se deban de celebrar eh, no mes de xullo. E máis, eh, Marea propuxo que se celebraran exactamente o 19 de xullo. O 19 de xullo tiven que descartalo por unha razón, porque os informes dos expertos, un deles indica que a terceira semana de xullo pode haber algún risco de maior rebrote que en semanas anteriores. E, polo tanto, a data do 19 de xullo entendín que non podía utilizala como consecuencia de unha advertencia que aparece nun dos tres informes dos expertos. Eh, sobre posible eh, coalición con Ciudadanos, teño tamén, é xusto decilo, que durante todo este período que tuvemos cinco ou seis reunións eh, con os partidos políticos para darlle conta de como iba evolucionando a pandemia, e a última para dar conta de, dos informes dos expertos, a responsable de Ciudadanos en Galicia e candidata a presidencia da Xunta foi eh, impecable desde o punto de vista de razonamentos e desde o punto de vista de actitude política. Teño que decirlo e agradecelo. E en relación con posibles consideracións futuras, eu acabo de referir que supoño que a Xunta, eh, o Comité Electoral en Galicia do Partido Popular terá a última palabra en relación con modificación de listas electorais. Pero me dá a sensación, insisto, que esa, esas listas electorais de abril teñen todo vigor e toda a vixencia para xullo, porque, reitero, eh, todos os que iban nas listas non foron en ningún caso responsables da situación que vivimos nos últimos meses. Neste momento, a idea era ter un Parlamento plenamente operativo e un goberno da Xunta de Galicia plenamente eh, operativo tamén. Non foi posible, Tenemos un gobierno de nacional de Galicia operativo, pero el Parlamento no está operativo porque está disolto. Por lo tanto, está en una situación excepcional. El país indica que el candidato del PP al Endacari ha criticado la celebración de elecciones en julio y ha acusado a Urcullo de elegir la fecha por intereses partidistas. ¿Coincide con su compañero de partido en que Urcullo elige julio por intereses partidistas? No me ha dicho a mí eso el candidato del Partido Popular en Euskadi. Por lo tanto, yo le puedo informar de lo que me ha dicho a mí. Y lo que me ha dicho a mí es que cree que en esta situación sanitaria, si el endacari considera que es la situación de menor incertidumbre sanitaria, y el endacari así lo considera, que el Partido Popular en Euskadi no iba a pronunciarse en contra de esta decisión del endacari. Esto es lo que me ha dicho a mí. Por cierto, es lo que he visto también comunicado. en algúns medios de comunicación del País Vasco, lo he visto publicado pero, en fin, desconozco cual é a última uh, versión de eh, mi compañero Carlos Iturgaiz al respecto El mundo, cree que a xestión que fixo a xunta desta crise sanitaria vai ter impacto no resultado electoral? Non o sei, eso yo podo decir eh, as 23 ou as 0 horas do día 12 de xullo Non o sei o que sí é que nos vamos a seguir gestionando esta crisis sanitaria, vamos a seguir aprobando medidas económicas e sociais para mitigala, e eh, vamos a seguir traballando por Galicia, porque ese é o noso compromiso, a nosa vocación e o noso mandato. E ata que se celebren as eleccións, Eh, seguiréis sendo presidente da comunidade autónoma e, en consecuencia, esa é a miña obriga. Os galegos poderán tomar eh, nota e poderán decidir libremente a quen queren votar. Eh, a que partido político ou partidos políticos creen que debe de gobernar Galicia eh, cal dos candidatos que se presentan creen que está mellor preparado para gobernar Galicia nun momento de extraordinario dificultade xa gobernamos Galicia na crise do ano 9, 10 e 11 e eh, podo asegurar que a crise que xa está petando nas portas en algunhas familias xa dentro da súa casa que vamos a sufrir no ano 20 vai a ser eh, dolorosísima. E a crise que vamos a ter todavía no ano 21 en termos de emprego vai a ser profunda. Por tanto, eh, os galegos terán que elegir que eh, partido e eh, que persona creen que é a mellor preparada e a que poda ter máis experiencia para xestionar unha Galicia complexa, pero que estou convencido, unha Galicia que se irá adiante. El diario.es pregunta se os usuarios de residencias de mayores poderán asistir a mítines ou acudir a votar. Dependerá eh, nas fases de desescalada, volvo a reiterar, eso non é unha competencia da comunidade autónoma, é unha competencia do goberno central. Ainda que dixo onte o presidente na conferencia de presidentes que o decreto de alarma iba a disminuir eh, a intervención eh, do goberno central nas comunidades autónomas, non sabemos exactamente se si ese decreto non coñecemos o texto nin, se, nin eh, a súa eh, amplitude, por tanto, a primeira pregunta non a podo trasladar. A segunda pregunta, si unha persona maior que non pode sair da residencia para votar, si pode votar, igual que en todas as eleccións que se celebraron, tanto o Parlamento de Galicia, os concellos e as Cortes Xerais. Claro que pode, a través de fedatario público, e obriga do fedatario público ir a unha residencia a eh, o voto eh, libre de unha persona maior, no caso de que non poda sair da residencia, ou eh, entendo que o, a norma de correos esta, terá alguna previsión respecto para as persoas que non poden acudir ás oficinas, que entendo que poden acudir outra persona a través de un poder bastante que de un fedatario público, insisto. A fórmula son exactamente iguais a todas as eleccións democráticas que tivemos en España desde fai 40 anos. Galicia Confidencial, eh, o doga do 18 de marzo, recollía que para convocar novas eleccións escoitaría os partidos políticos e a xunta electoral. E, posto que moita organización dos comicios e corresperando este órgano, consultou a xunta electoral a súa decisión e cal foi a súa opinión. E por outra banda, pregunta se non é contradictorio que para preservar a saúde dos galegos se fan eleccións a mediados de xullo cando se espera recibir a milleiros de turistas. Que diferencia hai entre facelas en xullo ou en setembro? Hai unha diferencia aproximada de un millón de turistas máis en setembro se si collemos os datos da, da pasada campaña turística. No caso de que esta vez eh, pois, o turismo baixa o 50%, pois pues, hai unha diferencia de medio millón de persoas. Por tanto, é unha diferencia sustancial. Na miña opinión, clave, fundamental. Eso é o primeiro. O segundo, é unha diferencia sustancial, insisto, reitero, os tres informes dos urxenciólogos, dos intensivistas e de, eh, dos responsables de infecciosos. Están a disposición e en terceiro lugar había outro matiz na pregunta xunta electoral A da xunta electoral que o saiba no decreto eh, non se establece que teña que ter informe da xunta electoral o no decreto de suspensión o que si vamos a dar conta Eh, espero que os aí desta de mesma rola de prensa a xunta electoral para o seu coñecemento. pero en ningún caso a xunta electoral debe de informar preceptivamente unha decisión que solle corresponde ao presidente dunha comunidade autónoma igual que o presidente do goberno central, que é convocar eleccións. Eh, por tanto, así como a suspensión electoral é un acto non reglado, eh, se pensou que a xunta electoral debería intervir na convocatoria de unhas eleccións, eso lle corresponde a un presidente unha comunidade autónoma. En todo caso, insisto, vamos a notificar o contido do decreto eh, antes de que se haya publicado mañá no Diario Oficial de Galicia. El Correo Gallego, algún partido de la oposición le planteou unha fecha A concreta alternativa al mes de julio para ir a las urnas, eh basada, por exemplo, en outros informes de expertos? Non presentaron ningún informe de expertos. Por lo menos a Xunta Galicia non se remitiu por parte de ningún partido ningún informe de ningún experto. En segundo lugar, hai algún partido que dixo que mellor era mellor facelas en setembro, outro que incluso dixo que podía ser en agosto, e eh, outro que dixo que se non se poden celebrar eleccións pois en octubro o que podíamos era ver con un acordo dos grupos como podíamos gobernar en Galicia. Eso é o que se dixo na reunión donde eu asistín a pasada semana. Pero, en fin, datas concretas para celebrar eleccións motivadas en informes de expertos dos partidos políticos que están en contra desta convocatoria non hai ningún, polo menos, o presidente da Xunta de Galicia e os membros do Goberno non teñen ningunha notificación de ningún informe de expertos e cunha data concreta e alternativa de dos, partidos, dos tres partidos que estuvieron en contra desta convocatoria e outros tres que estiveron a favor da convocatoria, como acabo de referir anteriormente. Fuera del ámbito electoral la región que saber que valoración hace el gobierno autonómico de la desescalada y si cree que en Galicia da la evolución de las cifras, se deben activar e ampliar nuevas medidas que faciliten unha activación comercial e social. Bueno, as cifras eh, as acabo de dar. Hai 17 personas en UCI. Creo que é unha cifra suficientemente elocuente como para darse conta de que estamos, sin, sin duda preocupados, pero nunha situación absolutamente distinta. O 59% das camas de UCI en Galicia están baleídas. E eh, máis de 3.570 camas de hospitalización están valeidas. Nunca tivemos tanta capacidade asistencial na nosa historia, nin cando éramos insalud, nin dentro ano 91 cando somos Servicio Galego de Saúde. O número de persoas eh, que se contaxan, acabo de referir que nos última semana hai nove casos diarios. 9 casos diarios. Chegamos a ter 460 casos diarios. Esos son os datos non opinións e os datos son bastante contundentes. E o número de concellos sin virus de transmisión comunitaria pois nos últimos eh, 14 días, que é óptimo, considerar este data, son 252. Nos últimos tres días son 306. Por tanto, nos entendemos que Galicia sí está preparada claramente para pasar a fase 2 e entendemos que desde o punto de vista epidemiológico estamos preparados para que haxa movilidade dentro da comunidade autónoma. Veremos cal é a decisión do mando único, insisto, que ao final son eles os que mandan e eles os que deciden. Por tanto, esperemos a ver cal é a decisión do mando único, pero nos no día de hoxe, esta tarde, eh, vamos a mandar xa a o Ministerio de Sanidade, a nosa proposta para pasar a seguinte fase e tamén a nosa petición de que en Galicia deixe mobilidade no conxunto da comunidade autónoma, así como a, es, a o esclarecemento de eh, que mobilidades van a ter aqueles núcleos en menos de 10.000 habitantes, de acordo co eh, compromiso asumido onte polo presidente do Goberno Central na Conferencia de Presidentes do pasado domingo. Y última informativa, le cinco preguntaba si podría dar la cifra total de fallecidos en la comunidad y si ha habido fallecidos en las últimas 24 horas. Si sí, el número total de fallecidos en la comunidad autónoma gallega son 607. Eh, entendemos que ha habido un fallecido que conforma estos 607 en las últimas 24 horas. Nosotros damos fallecidos todos los días, ya sea eh, los que fallecen en los hospitales como los que fallecen en las residencias. Estos 607 es el conjunto de fallecidos por coronavirus desde el primer día hasta hoy. Y decirles que la tasa de letalidad, que es la tasa de fallecidos por número de contagiados, Galicia está entre las dos comunidades autónomas con menor tasa de letalidad. Estamos las dos comunidades con menor tasa de letalidad, es Canarias y Galicia. Por lo tanto, seguimos con unos datos que nos ayudan a pensar en el optimismo moderado de que la pandemia en Galicia está bajo control. Muy bien, muchísimas gracias a todos.